pero que ademais iso significa que caí o muro de Berlín e agora China é un país ultracapitalista gobernado por o Partido Comunista. Na análise que se faga do que queremos da sociedade e como avanzar cara ao socialismo non podemos perder de vista iso. Pois perder de vista semellante cousa. En China non hai sanidade pública como aquí, tampouco hai atención pública generalizada. E está a India. Desde Galicia non podemos ignorar que Brasil está crecendo. Como loitamos pola lingua adecuadamente, e ademais co pesimismo patolóxico que hai nesta sociedade dos nacionalistas sobre a cuestión da lingua, como podemos ignorar a nosa loita pola lingua que Lula fala galego? Fala menos portugués que un paisano da Costa da Morte. Como podemos ignorar iso? Incluso diríamos, a autoestima que provoca que haxa xente que fala como nós, que resulta que vai a Teherán e negocia con aquela xente como resolver o problema diríamos, da tratamento da enerxía nuclear. Entón, hai unha serie de cuestións que temos que integrar no que pensamos nós. E como podemos facer política en Galicia sin ter unha reflexión sobre a Unión Europea? Nos podemos decir que queremos ser independentes en Europa, como digo os escoceses. Non podemos decirlo porque é tabú. Como en Europa. O BNG quere ser independente de Europa. A tendencia nos últimos anos é non ir nunca a Escocia, non sei se foron últimamente a algún sitio, por ser caso. Non, é así, Habría que Escocia decida ser independente, e ademais sin que haxa ningún obstáculo na Unión Europea legal, salvo que vou dicir agora, para permitir que entre a Escocia como Estado independente, salvo que como para moitas outras cosas, por exemplo, para aprobar fondos estruturais, haxa un Estado, Chipre, o Estado español, que diga non, que non entre a Escocia. Pero non se pode dicir a Unión Europea non quere a autogoberno de Galicia. Non quere Sarkozy, o Zapatero, o tal. Pero a legalidade da Unión Europea non di semellante cousa. Entón, non podemos atarnos as mãos de tal maneira que non comprendamos que hai un espacio que eu diferencio totalmente entre o espacio europeo como fenómeno histórico. Alguns compañeros tamén, diríamos, identifican esa Europa querida coa cultura europea, etc. Non esquezamos contra outro odio de Europa que en Escocia naceron os estados e a democracia e os dereitos humanos e os dereitos da muller, e non quero espallarme máis entendido, ainda que tamén foron os estados europeos imperialistas. Foron tan imperialistas que agora si ni siquiera se atreven a facer unha política exterior europea unitaria, porque hai ese recordo e ademais saben que a sociedade europea non admitiría diríamos, posicións militaristas expresas como a dos Estados Unidos. Pero na Unión Europea neste momento, e non se trata de un panexílico, ni moito menos, o espacio europeo neste momento pola loita dos traballadores e pola democracia, non polos capitalistas xermanos e todo iso, é o espacio máis democrático e máis próximo ao socialismo que existe no mundo neste momento. E non é socialista, e ten moitos fallos democráticos, pero é o que máis se aproxima. Entón, non podemos culpar nós, por exemplo, a tendencia que hai cando hai un problema, por exemplo, a lingua, e que a Unión Europea non admite que se fale galego. Pero de que estás falando? Que non admite que se fale galego na Unión Europea é o Estado español. O Estado español, se admite que hai 4 linguas oficiais do Estado, como pasa en Suiza, si entra, ainda que 3 xa son oficiais, ou como pasa en Bélxica, a Unión Europea di, ok. Agora, como hai 27 estados, hai que, que coño, xa 4 máis. O sea, a mellor pode poñer unha pega dese tipo, pero en virtude que a Unión Europea permite falar galego, porque aquí eu falei galego. Algún dirixente do BNG foi unha vez ali, porque permitirme falar durante 30 segundos nunha reunión secundaria, e dixo que era o primeiro que falaba galego no Parlamento Europeo. Vale truco, non? Bueno, entón, hai que ter unha visión aberta do mundo. Non se ten ninguna aberta do mundo respecto á Unión Europea, non tes por que aprobar a Sarkozy, ni moito menos,
nin tes que estar de acordo con a Directiva de Servicios da Unión Europea en absoluto, simplemente que é un fenómeno histórico que permite, diríamos, loitar por un Estado máis democrático, máis xusto, máis igualitario, e que te permite estar no mundo a través tal, e en todo caso é un modelo de como se deben relacionar os Estados do mundo. Por lo menos é o que hai, non hai outro, porque agora non funciona, de como se solucionan os problemas a través do diálogo, por moito que critiquemos as posicións que se toman aí, moitas veces, como criticamos as de Feixóo, e non digamos que Galicia sea o noso país, claro está, non? Esa é a cuestión. E aparte disso, hai que comprender a Galicia. Estamos pendientes de comprender iso. Estamos pendientes de comprenderlo. Galicia foi un país marxinado, xa non comprender a historia, marxinado, e por esa marxinación temos un problema gravísimo demográfico ainda neste momento. Eu sempre recordo, e os digo moitas veces, que en 1800 tiñamos o doble de poboación que Cataluña. En 1900 a mesma poboación que Cataluña. Agora temos menos da mitad. Ese é o produto da marxinación. Nós podíamos ter neste momento 6 millóns de habitantes como Cataluña. Se nos temos, é pola marxinación. Da mesma maneira que no antigo réxime creceu a poboación galega con un sistema para o sistema que era rico incluso, pero diríamos pobre, por así decirlo, para toda a sociedade, e pudo crecer. Temos un problema de marxinación. Dito isto, neste momento Galicia non é un país... Galicia ten neste momento o 90% da renta media comunitaria. Evidentemente, aproveitámonos de que entraron países máis pobres que Galicia, os países do leste, non? Galicia é un país sin perxuicio da riqueza da vida agraria galega, incluso da estrutura de poboación que nos deixou a vida agraria, da que viviu como en Portugal o galego durante séculos e séculos. Con independencia disso, somos un país industrial e urbano. Todos os países industriais e urbanos teñen o problema de como tratar o territorio. Galicia tamén, pero somos un país industrial e urbano. Somos un país industrial e urbano e somos o máis exportador do Estado español, salvo Navarra, que ten relativamente pouca importancia. E o embaixador portugués, non sei que sitio outro día, dixo que exportaba máis a Galicia que a Estados Unidos. É probable que exportan pouco a Estados Unidos, pero tamén de que exportan moito a Galicia. Por tanto, temos que tratar a nosa sociedade como sociedade urbana e, digamos, claro, esa sociedade urbana deu como consecuencia de que antes a maioría da xente do campo falaba galego e agora a maioría da xente que está nas urbes non fala galego. Pero non é porque a xente non fale galego, é porque a economía na que se mete imponlle o castelán, que é a lingua do Estado. Non é que hai a xente que non transmite a lingua, non, que non transmite a lingua é a economía que está aquí, que se realiza en galego, e o Estado que ten como lingua oficial o galego. Incluso moita xente, nesse sentido, leva unha sorpresa ou ten unha lectura negativa pola noticia que apareceu do sindicato do ensino. Apareceu que o 40% dos pais galegos, nesta terrible circunstancia, dixo que quería a educación infantil en galego. Para min, como para Xosé Manuel, que vivimos aquí nos anos 60 e sabemos que facíamos, eso é un acto revolucionario e nos queremos ao 100%, claro está, non? En galego. A sociedade das cidades di que o 40% quere en galego. A cabronada, que por culpa destes, nada máis que daría, non dará, porque moita xente vai dar casa en galego, e se non hai un follón de rayo, pois ese é un pouco a circunstancia. Entón, neste momento, e agora, a ver, procuro aterrizar, neste momento resulta que temos unha sociedade que, ademais, está máis concienciada que nunca sobre a cuestión nacional e sobre a lingua. Máis concienciada que nunca. O sea, eu non quero poñermos exemplos do outro tempo, entre outras cosas, porque teño que ir atrás e desminto a miña xuventude actual, pero está máis concienciada que nunca. E neste momento, aí o problema de que, como o BNG non toma nota destas cousas que facer, por lo menos, na miña opinión, e de moita outra xente do BNG, resulta que di que o problema, algún dirixente, e non vou dicir toda a súa frase, porque parecería que eu teño resabios de outro tipo, que o problema do BNG non era non sei canto, sino que non hai conciencia nacional. A conciencia nacional é o BNG. A conciencia nacional é o BNG. Galicia é unha nación obxectiva. Historia, lingua, etc. A conciencia nacional créana as institucións.
Un grupo de 30 millóns de persoas non ten conciencia nacional, no sentido institucional e político. Son as institucións que se dá ese grupo as que crean a conciencia nacional. Aquí no temos institucións, é o BNG quen crea a conciencia nacional. Non é que se dan españolizadas as clases medios urbanas. Nas clases medios urbanas actúa o Estado español. Non é que elas quieran españolizarse, esa non é a cuestión. E así hai que convencelas. Entón, esta falta de comprensión do que Galicia é o que está provocada en gran medida porque o BNG non toma nota nin en que mundo vivimos nin como é Galicia e, por tanto, que debe facer o BNG. E nada máis. O sea, isto quer dicir que creo que o BNG ten que... Non quero utilizar unha palabra demasiado que inspiraría o meu pensamento. O BNG ten que mudar, por así decir.